Comeza a vida dentro da casa de Guadalís de la Sierra, en este caso, Viana do Prior. Pensamos nos clásicos como os montaríamos nós. Entón todos temos esa idea preconcebida de como montar un Shakespeare ou tal. E Valle sempre puxo medo. E, bueno, con tantos anos en poder facelo en galego hai como moitísima expectativa polas montaxes, claro. Que é unha peza arriscada e que incomoda a alguén, que creo que ele estaría encantado. E constatar que unha linguaxe que o que contaba está de plena actualidade, desgrazadamente. Que o conflicto é exactamente o mesmo, o único que cambia é o contexto, que neste caso, como a Galicia de Valle, como ben explica Xesús Ron nesta proposta, non existe, sería unha aldea abandonada neste momento, pois é o único que muda aquí. O conflicto, ese retablo de avaricia, luxuria e morte segue existindo, tal cual, pero pechados nunha casa reality. A recepción do público, sobre todo que non está acostumado a ver teatro, pero sí que reality shows, sí que din, buah, pois ese recórdame o personaxe de Gran Hermano da primeira edición que gañou, pois esa, a outra, ese e outro. Entonces, pois, quedaste con esa sensación de que realmente o que ven aquí é real. Isto, a intención desde un primeiro momento, por parte de Xesús, o que nos pedía era que déramos a sensación de que levamos moito tempo na casa e que estamos acostumados a estar aquí. Por eso, a nosa maneira de movernos é como se estiveramos realmente nunha casa, non? Hai momentos pois que son escenas superpostas e que, aínda que non nos pichen o son, nós estamos igual, temos un parlamento entre nós e seguimos pois estando dentro da acción. Somos todos un retablo moi bo de personaxes desagradables, excepto un. Porque vai ver un reflexo da sociedade que eu penso que o que lles vai pasar é que se teñen que meter e, sobre todo, non xulgarse, meterse na peza e, ao rematar, facerse todas as preguntas que todo o mundo se fai. Pero, sobre todo, non xulgala desde o primeiro momento. Dicir, métete na peza, mira a peza e, cando remate, aí xa saca as túas propias conclusións.